¿Qué tal, María? Bien. ¿Contenta? Bien, aquí ayudando. Un poco de frío. Venga, vamos. Foi unha experiencia, a verdad, moi enriquecedora, porque eu non viña dun mundo que nada tiña que ver co audiovisual, e a verdad que aprendín cousas que agora podo poñer en práctica na miña vida laboral e que descoñecía totalmente. Algo que quería era mellorar un pouquiño das cousas que sabía, das cousas que eu coñecía, e, bueno, pues seguir aprendendo tamén da xente nova que se apuntara e cousas novas que se poden focar. Quería probar como era gravar así un vídeo. Bueno, eu xa tiña experiencia no mundo audiovisual, pero faltábame experiencia noutros campos como na realización ou na producción audiovisual. Yo vine porque como ya hice otras ediciones, pues me gustó y este año era distinto, era formato digital, era en casa, entonces quería ver qué diferencias había. Eu sobre todo pues coñecer a xente de Pontevedra que non que traballa no audiovisual, sino tamén que gustalle, que sea a súa paixón. Entón, pois, quería traballar con xente que de calquera idade para facer pois, unha peza audiovisual. O que máis me puido sorprender do curso quizás foi o nivel que tiñan diversos compañeiros e compañeiras. A creatividade dos compañeiros, incluso daqueles que non tiñan experiencia audiovisual. Y es muy chulo aprender cómo se graba una película. No es solo grabar una escena y ya está, implica el sonido, la imagen. Porque al final ves moi cuadriculado da escola ou onde estudas e aquí es como que rómpete todo eso que aprendiches, senón en plan mira, non teñes que ir ao libro, senón á realidade. Este año pues tuvimos que buscarnos nosotros un poquito más todo, o sea, la producción fue parte nuestra, todos tuvimos que hacer de todo, producción, incluso edición, que otros años pues ese aspecto no lo tocábamos, un poco ver que las dificultades que te encuentras cuando no tienes a alguien al lado, cuando estás grabando. Por exemplo, neste caso, o facelo dende a casa, eu soa, eu tiven a dificultade de que tiven que pensar o que facer, non contaba con outros compañeiros que che daban ideas ou algo modifica, tiña que eu pensar e que saia unha cousa máis ou menos ben, cousas que a mellor, cando estás en grupo, un sempre tira do outro, entón tiven que tirar eu de min mesma. Traballar en videochamada é moi frío, as cousas son así, entón faltaba ese contacto e a verdade é que cando quedamos para gravar foi como emocionante. Creo que sí que repetiría e creo que o curso para min sería moito mellor de maneira presencial, pero, dada a situación, foi un formato fantástico. Salvamos o curso de maravilla, podese dicir. Sí, a verdade que sí. Yo volvería a apuntarme a otra edición presencial porque en la online, a pesar de que está bien que tú tengas que tocar todos los puntos, en la presencial siempre hay un profesional al lado que te dice por dónde tirar. Eu, sen dúbida, repetiría. Sería unha oportunidade para aprender máis, e, sobre todo, estando en contacto cos compañeiros, o poder facelo en presencial. Ademais, habería novos compañeiros dos que tamén podería aprender novas cousas. É unha pena que a primeira vez que participase fora por videochamada, pero a ver se a seguinte podo conseguir presencial. Está muy chulo venir todos a Pontevedra rodando.